Seguimos ca información deportiva. A 26ª regata Ramiro Carregal Rey xa navega cara a unha nova edición. A tradicional cita da vela galega celebrarase os días 20 e 21 de xuño na ría de Muros en Noia, cun programa que se levará a cabo ao longo de dúas xornadas de competición. A regata, organizada polo Real Club Náutico Portosín coa colaboración do Club Náutico Deportivo de Ribeira, alcanzará a súa 26ª edición, consolidada como unha das citas de referencia da vela de cruceiro en Galicia. O programa deportivo contempla un máximo de tres probas. A competición arrancará o sábado 20 de xuño cunha regata longa entre Portosín e Ribeira, mentres que esa mesma xornada completarase cunha segunda manga costeira. Xa o domingo disputarase a terceira e última proba, que decidirá a clasificación final. Como sabéis, esta regata vamos alternando cada año el sentido en el cual la hacemos, ¿vale? Y este año toca hacer la regata, la primera jornada el sábado, que esto os lo podría explicar mejor Sergio, se hace en bajada, bajamos desde Ribeira, desde Portosín hasta Ribeira, lo normal es pasar por el canal de Sagres, como decía Code, y el domingo haremos ahí dos recorridos técnicos, ¿no? A cita está aberta ás embarcacións de clase ORC e será puntuable para a Copa Galicia de Clubs. Ademais, as preinscripcións obrigatorias e gratuitas permanecerán abertas ata o 18 de xuño, 2 días antes do inicio da competición. A Xunta vai estar sempre do lado do deporte, dos deportes náuticos. Somos a cuarta comunidade con maior número de federados. Temos deportistas e medallistas olímpicos dende hai moito tempo, hai unha canteira de élite absolutamente fabulosa e queremos seguir nesta senda. Durante a presentación fixeron fincapé na importancia da colaboración entre os diversos clubs de Ribeira e Portosín. Hablaba Reboredo de la colaboración entre los dos clubs. Yo creo que ya viene de atrás esta colaboración, este hermanamiento práctico, pero no escrito en papeles, ¿eh? Y yo creo que, independientemente de esa colaboración, esa unión que tenemos, que debíamos hacer ese hermanamiento en documentos. Y digo esto porque somos dos clubs hermanos, colaboramos en todo lo que podemos. Tenemos esta Sierra del Barbanza, esta columna vertebral del Barbanza, que en vez de separarnos, yo creo que nos vertebra. Tamén se puxo en valor a figura de Ramiro Carregal Rey, impulsor desta regata e dunha proba que, edición tras edición, segue reunindo a numerosos regatistas nun dos mellores escenarios náuticos de Galicia. Nuestro club ha tenido siempre la fortuna de contar con su colaboración, primero con la histórica regata Frinsa y después con esta regata que lleva su nombre y que se ha convertido en un referente del calendario náutico gallego. Ribeira le debe mucho a don Ramiro, Galicia le debe mucho a don Ramiro y el Real Club Náutico de Portosín también. Por eso es para nosotros un honor seguir organizando esta prueba junto al Club Náutico Deportivo de Ribeira, fortaleciendo una colaboración ejemplar entre dos entidades hermanadas que comparten mar, historia y amistad. Tres probas, 2 días de competición e a ría de Muros en Noia como escenario. A regata Ramiro Carregal Rey volverá a citar en xuño ás mellores tripulacións galegas nunha das grandes referencias do calendario autonómico de vela.